O Concello de Moraña conta xa co seu novo centro social multiusos. A nova instalación é o resultado da rehabilitación do antigo mercado municipal da vila, unha gran demanda da veciñanza. A restauración tivo un custo de 1,3 millóns de euros financiado pola Xunta, a Deputación e o Concello. Á inauguración asistiron membros das diferentes administracións e máis dun centenar de veciños. Eu sei que é un día moi importante para todos vos, inaugurando este edificio multiusos de Moraña. E cumpre pois con dous obxectivos, e así o definiría eu. Dun xeito, estamos inaugurando un edificio que rehabilitamos, que recuperamos, non estamos levantando nada novo, e por outra banda tamén pois estamos dándolle unha segunda vida útil a este edificio emblemático que temos no noso concello. A Deputación de Pontevedra investiu na rehabilitación máis de 850.000 euros. Dende o ente provincial destacaron a estratexia de apoio aos concellos que leva a cabo esta administración. Estamos, por tanto, celebrando a entrada en servizo dunha obra magnífica que foi posible gracias ao apoio constante da Deputación de Pontevedra aos pequenos concellos da provincia de Pontevedra, con instrumentos de financiamento apartidistas, transparentes e regrados, dos que se benefician todos e cada un dos concellos desta provincia. O multiusos acollerá agora gran parte da actividade cultural de Moraña. O edificio hoxe volve a nacer como centro multiusos, un contenedor que agora toca encher de actividades para as persoas maiores, de actos culturales, sociais, e en lugar de encontro para todas e todos. En definitiva, estamos nun lugar que formará parte do día a día das veciñas e veciños de Moraña. A xornada comezou cunha viaxe dende o consistorio como as que se facían antes ás potentes feiras de Moraña. Visitouse a exposición do 50 aniversario do Moraña Club de Fútbol exposta na propia instalación e inaugurouse o Belén xigante elaborado pola Asociación de Mulleres Rurais O Menir. O momento máis emotivo foi coa proxección dun documental audiovisual sobre a historia do antigo mercado.